Moi boa tarde, ou noite, non sei que dicir, desde aquí non penso ben se é tarde ou noite. Benvidas e benvidos á xornada 14 da Liga Diogueser Mallalego. A nosa liga que xa está máis ou menos cara ao Ecuador. 14 xornadas facemos hoxe, así que xa podemos dicir que a criatura xa se fixo maior. Este invento deste semestre. Remataremos, como xa avanzamos, o 20 de xaneiro, o 20 de xuño, acabamos a Liga, ainda que quedan días por participar aquí, por xogar. Xa está por aquí Ampefi, moi boas Ampefi, que tal, como estades? E Taco tamén, boa tarde. Pois, como sempre, os máis puntuais. Hoxe só cigarro a primeira, non hai tempo a máis. Pois o que dé a tempo, ademais desde o móvil, pois con máis razón. Pois iso, como decía, xornada 14 xa, creo que xa levamos moitas xornadas disputadas, cada vez van quedando menos, pero aínda quedan porque estamos en abril, acabando abril, maio, xuño, bueno, vais achegando a última parte desta liga, deste invento, que despois cando cheguemos ao final, cigarro non, xogarei. Hoxe só, non sei que pasou aí, non entendín aí o que pasou. Non te entendían, Pefi. Pois nada, imos, como sempre, empezamos pola clasificación actual. Como está a clasificación? Agora mesmo, esta é a clasificación actual despois de 13 xornadas disputadas. Ampefi, un líder moi destacado, con eses 882 puntos. En segundo lugar, Pablo Rodríguez de Vila, con 756. Dani Conde, GZ, 556. Eses son os tres primeiros postos. Depois está Taco, con 309. Xorxe con 272, Celta Opinión GL 107 e aguantan aí neses postos como Mola 96, Iago Gordillo 90. Por debaixo estarían aínda Adranciño con 71, Pusquis Celta con 65 e uns cantos máis, cara máis ou menos uns 20 participantes levamos desde que comezamos a Liga alá no mes de xaneiro. Moi ben, pois imos arrancar. Hoxe facemos unha excepción, hoxe xa que se cumpre ese 50 aniversario do 25 de abril da Revolución dos Cravos en Portugal, imos facer unha excepción ás normas incluso da propia Liga, porque sempre xogamos mapas que son dentro de Galiza e este vai ser un pouco unha excepción, vai permitir esa licenza aquí. Moi ben, Pusquis, está, escoitaches o teu nome, tes un sensor que avisa, tes o Google, non? Ok, Google, avisa directamente a Pusquis. Pois, como decía, 50 aniversario da Revolución dos Cravos, eu tiña 10 meses cando foi aquel día, ainda, decir, xa teño anos, vivía cando foi OK Pusquis, eso. OK Pusquis. En que consiste este mapa, este invento do mapa das cancións do Seca Afonso? Como sabedes, están as redes hoxe inundadas, como é lóxico, de mensaxes sobre o día e sobre a canción que serviu de sinal, non? Foi un sinal na radio de aviso para que a xente se dera conta que era o día da movilización contra a ditadura. Xa non de Salazar, porque Salazar morrera antes, pero a ditadura salazarista que había en Portugal. Así que esa canción que é o Grándola Vila Morena, que todos hoxe creo que escoitamos unha chea de veces, pois tamén é un motivo, porque claro, Grándola é un lugar de Portugal, é unha vila portuguesa. Entón, aí me deu sempre por facer un mapa moi friki, quizáis, de lugares en Portugal que aparecen mencionados nas cancións do Ceca Afonso, do Xosé Afonso. Grándola, por suposto, pero en total son unhas 20 e tantas. Di aí, pois, que se non escoitache ninguna vez, pois, creo que houve xente en Santiago agora pola tarde que se xuntou para cantala, porque o Grándola Vila Morena é curioso que a primeira vez onde se cantou foi en Santiago, ali no Burgo das Nacións. Curioso, non? Hai moita historia con isto. Para min é moi significativo porque eu crecín un pouco escoitando a música de Xosé Afonso e sigo escoitando a música de Xosé Afonso. Tamén o puxen aí polas redes. Entón, advertencia, non busquedes ubicacións en Galiza porque son todas en Portugal, todas en territorio portugués. Algúnas un pouco máis difíciles que outras. Hai algunha polo medio fácil. Se sabedes as cancións de Xosé Afonso, pois é unha boa pista, se non, pois ainda así podense coñecer. Podense coñecer os lugares, refírome. Vale, imos compartir, como sempre, enlace á partida. Aí está. Imos compartir tamén enlace de invitado por se alguén quere unirse ao directo, se alguén quere.
Poñémolo aí, xa é tradición, poñelo polo menos, despois cada un que decida, aquí non hai ningún problema. Se queredes entrar, entrades, e senón, aí desde o chat, como prefirades, non hai problema. E creo que está avisado, advertido, damos uns segundiños para que a xente poida entrar. Temos aí, pois que está co empece, creo que de momento son desos que estades, porque tamén a veces, a primeira partida, a veces pasa isto, que entre que a xente chega e, bueno, ao final xuntamos o mellor, pois eso, nalgúns casos 8, 10 como máximo. E imos empezar, para non tardar máis, porque xa son as 8:10, empezamos con esta partida, despois, como sempre, continuaremos coa xornada como é habitual, que engañe a partida, pois decide o mapa, e despois a roda, e faremos a actual, a rutina habitual de cada xornada. Así que, a ver que sitio os aparece. Música. Musiño. A ver que sitios son estes. Mientras tanto vou buscando a referencia da canción onde se menciona este lugar. Este canción, en que disco aparece, que lugar é, concello, distrito, e a ver se descubrides que sitio é. E onde está, en que parte de Portugal estamos. Repito, vou insistir moito nisto para a xente que este xogando, pois a quen máis se une, que esta partida este mapa vai ser de Portugal, os de seguintes serán os habituais de Galiza. Estou aquí buscando, xa teño aí. A primeira partida, como sempre, podedes vos mover, podedes buscar pistas e a ver como andades de xeografía portuguesa. Evidentemente, o territorio máis grande que Galiza, é máis fácil perderse, hai máis sitios onde poñer, onde marcar. Vale, moi ben, a ver como foi a cousa. Estábamos en Custollas, que é no Porto, bueno, fostes todos a cidade do Porto. Custollas, aquí, Largo do Souto, Custollas. Hai unha canción que se chama Chula da Póboa, que aparece no disco Con as miñas tamanquiñas, que menciona aquí algúns lugares da cidade de Porto. Xosé Afonso era de Aveiro, naceu en Aveiro, pero, bueno, menciona moitos lugares de Portugal. E nese caso, Custollas, norte da cidade de Porto. Así que o primeiro sitio bastante próximo, dentro do que cabe. Imos co segundo. Segundo lugar, que aparece, ou sea, é mencionado nalgúna canción do Xosé Afonso. Xosé Afonso, nacido en Aveiro, como vos decía, en 1929, morreu en Setúbal en 1987. Esa foi a súa vida. Tamén viviu algún tempo en África. Bueno, tivo a súa biografía tamén interesante. Para Portugal, pois, evidentemente, unha persoa de relevancia non só artística, senón tamén histórica e política. Creo que esta virse a topar bastante ben. É unha fotosfera. Non é fotosfera, porque hai bastantes fotosferas neste sitio, pero creo que aí identificable 100%. Estaba tamén buscando, pois, esa, que canción era a que algunha delas, seguramente máis dunha, menciona este sitio, pero polo menos nunha delas. Pois imos ver se marcastes aquí. Sí, estamos aquí na Avenida dos Aliados, a Praza de Liberdade. Realmente o que se ve aí ao fondo era a Cámara Municipal de Porto. Estamos na cidade do Porto, no centro mesmo da cidade do Porto, mencionada tamén na mesma canción que antes, así que casualmente aparecen dúas ubicacións que están moi próximas unha a outra. 2 metriños, caramba, sí, perfecto aí, 2 metriños, non vi a túa imaxe aí. 2 metriños, a Ampefi foi a máis arriba, foi no cruce seguinte, e Taco tamén marcou un poquinho máis ao oeste, pero estábamos aí. Así que as dúas primeiras ubicacións
Na cidade do Porto. Non quere dicir que todas esas na cidade do Porto, foi casualidade que apareceron estas dúas. E viaches rápido. Estiveches aí algunhas veces, non? Creo que se fostes a Porto, creo que coñecedes ese sitio facilmente, porque é o centro, non? Tiveches aí sorte. Así que Taco foi un pouco de rebote. Moi ben. Taco primeiro, Ampefi e Puskis desde esa orde no momento. Pasa que va a cousa bastante igualada. Ronda 3. Vale, agora xa non parece que estamos no mesmo sitio. A ver aquí, Estas son as que digo, que esta é xa para expertos, Eu tampouco sabería que sitio é se non fose pola canción. Que canción pode ser que fale deste lugar, non tamén? Curioso. Porto, quinta provincia galega. Bueno, a verdade é que calquera ponte vas a Porto, hoxe en día xa non se pode case ir da cantidad de xente que hai. Eu aínda recordo Porto da miña infancia, que non era o que hoxe, un Porto moi distinto, moi cambiado, imagínate, eu non sei cando foi a primeira vez que fun a Porto, pero teño relembranza, recordo do ano 83, de ir ao ano 83, e seguramente fun algunhas veces antes. A cidade é moi distinta ao que hoxe, é unha cidade moi preparada para o turismo, quizás demasiado, foi perdendo un pouco ese carácter peculiar que tiña a cidade de Porto, non? Un pouco decadente, un pouco un estilo así único. Ahora vas, é un pouco un centro comercial xigante. Ainda así merece a pena. É unha cidade, para mí é unha cidade das miñas favoritas. Pero isto non é Porto, está claro, non? A ver, onde marcastes? Bueno, mira, caramba, aí, toparías aí algunha cousa, ou coñecedes a canción, ou coñecedes a praia. Esta é a Mella Praia, que está aí ao lado de Lagos. Xosé Afonso ten unha canción que se chama Os indios da Mella Praia. E aí o que fala dunha historia moi interesante, que foi como despois da Revolución do 25 de abril, o goberno da República Portuguesa trata de facer un plan de habitación, é dicir, un plan de vivendas. Vivendas, neste caso, para os marineiros, os pescadores que vivían aquí, que realmente vivían como unha especie de chabolas. E entón a canción conta a historia de como eles mesmos iban construindo as súas casas. Eso foi a partir do 74. E unha praia, coñeces a praia? Eu tamén coñezo porque veraneo por aí moitas veces. É unha praia moi grande. Aquí Lagos, estamos aquí, Lagos ou Algarve. E a clasificación como vai? Pois estades todos aí nos 14.000. Taco de primeiro, Ampefi segundo, Puskis de terceiro. Pasamos de Porto ao sur. Dicía por aquí antes, non atopei nada, instinto geogésico. Instinto geogésico. E Taco que falaba de boa praia a Mella Praia. Que curioso que chamen Mella Praias, me fago un pouco chiste, Mella Praia, se chega a ser a praia inteira, porque a Mella, mira que grande é, chaman de Mella Praia. Que pensaban, facer unha praia completa. Un chiste malo. Seguinte lugar. Porto, dúas veces Porto, o Algarve, Lagos. E agora esta que vemos aquí, un sitio, ali uns homiños aí á sombra, será por algo. A ver este sitio. A canción anterior é unha canción das máis coñecidas, porque os indios da Mella Praia, se a buscades en Spotify ou en YouTube, seguro que vos soa. Creo que incluso hai versión en galego, non sei se foi Uxía Senlle que a cantou, agora non sei se... Soame que sí, pero non estou seguro. E esta creo que é unha canción un pouco menos coñecida, ou bastante menos coñecida que a anterior, pero ainda así aparece neste mapa. E xa estamos no cuarto sitio de Portugal. Creo que non fai falta insistir moito que Portugal, nótase que é Portugal. Pero que parte de Portugal é? Norte, sur, centro. A Pefi xa marcou. Eu vou mirar aquí onde estamos o disco e a canción. A canción leva no propio título leva o nome do sitio. Se non me confundo eu de lugar. Estábamos moi cerca tamén, na zona de Lagos, aquí no Algarve. Estamos en Bensafrín. El fixo unha canción que se chama O Pastor de Bensafrín. Realmente, non sei se sabedes, Xosé Afonso viviu e traballou un tempo en Lagos, foi profesor de ensino secundario
aquí no Instituto de Lagos. Hoxe en día a escola ainda existe, está por aquí. De feito, debe de ser a Rúa Xosé Afonso tamén, porque a escola onde el traballou foi por aquí. Estás cego, non viches o sitio. Claro, viches o de Bensafrín. Aparecía a letrero de Bensafrín. Era aquí Bensafrín, no centro, era a praza do centro, a vila pequeniña, nesta zona tamén do Algarve. Taco en cabeza, 18.000, foi que máis cerca marcou, por eso aumenta a vantaxe. Puskis, Ampefi. E imos coa última. A última. Viches Lagos. Viches Lagos, pero claro, na zona de Lagos había moitos sitios. Pero no mapa de Portugal. Fiches Lagos de Niseria. Porque alguén diz Lagos, ou mellor pensa no outro, non? Neste caso. E esta non me acordo eu nin que sitio esta, non me acordo. Para mí Lagos está en Niseria, claro, sí. Exactamente, que se pensas en Lagos, pensas en Niseria, non pensas no outro. Sin embargo, para mí, penso en Lagos, penso no Algarve. Aquí non me acordo eu nin onde é. Así que non podo dicir que cando ves ao sitio digo pois que canción é. Non sei. Canción... bueno, aquí hai algunhas pistas. Está Cristiano Ronaldo. Canción, creo que hai unha ubicación polo medio que a mellor non é propiamente unha canción, pero ten que ver con Xosé Afonso por unha relación, creo. A ver cal sai, a ver cal é. E estamos na última. Taco vai en cabeza, así que se Taco fai ben esta, levaría os primeiros 20 puntos e elixiría o mapa da seguinte tirada. Este mapa ainda ten outras 20, total son 26 ubicacións diferentes. Non hai máis, por lo menos eu busquei e non atopei máis referencias. Estábamos en Portimao, tamén estamos un pouco na mesma zona, como vedes hai moitas ubicacións no sur de todo de Portugal. Estábamos aquí en Portimao, e ben cerca do campo de fútbol, aí tamén está a avenida Ceca Afonso. Ruas Ceca Afonso creo que hai en Portugal, hai moitísimas. E aquí Portimao aparece nunha canción que realmente é unha poesía de Fernando Pessoa convertida en canción por Xosé Afonso. A canción chamase No Comboio Descendente e vai falando de distintos lugares do sur de Portugal. Un dos que fala é Portimao. Así que non estamos moi longe de Lagos. Aquí está Portimao. E aí está o campo de fútbol do Portimorense, que está na Primeira Liga. Equipo da Primeira Liga nesta parte. É unha zona moi turística. Aquí está unha praia tamén moi grande, que é a Praia da Rocha. Sur de Portugal, moi turístico esta zona. Moi ben, pois Puskis ao final, na última, porque fixo o sitio prácticamente aí exacto. Ampefi tamén, Taco aí na última, tivo mala sorte, foise Faro, viu algo de Faro. O distrito de Faro, é certo. É curioso que Faro é a capital do distrito. O distrito aquí, Faro é a capital de toda esta zona. En que podía ser tamén Lagos ou Portimao, Faro é a cidade histórica. Pero aí Taco tivo mala sorte na última e Puskis aproveitou eleva a partida Puskis, son 20 puntos para el, con 65 que tiña antes, fan 85. Ampefi suma 10, 892, e Taco suma 5, son 314. O parking lembrouche Faro. Bueno, e que verdade que son bastante parecidas a veces as vilas. Portimao, o centro histórico sí que é parecido. Pois é unha parte nova que son edificios moi altos que aí hai moita diferenza, pero no resto sí. Eu xa digo, veraneo moitas veces por aí, entón fago esa ruta Lagos, Portimao, Faro, vou ver por aí no verán. Hai moita xente tamén, na Lufeira sobre todo hai moitísima xente. Moi ben, Puskis, Ampefi despídese aí que ten que marchar. Ten iso que vaya ben a noite, pois coídate Ampefi, vémonos na próxima que poidas. Coidarse. Moi ben, Puskis. Que mapa eliximos? O de toda Galiza, outro, Campos Galegos. Se queres, poñoche aquí a roda. Benvido, Pablo. Teño que aproveitar. Pablo estaba aí na sombra. E aí, Pablo, teño que aproveitar. Aproveitar a oportunidade, agora sí, hai que... A ver a listaxe. Bueno, teño esta roda, hai unha máis, pero na roda creo que hai bastantes para elixir. Sin un minuto tarde para a anterior. Vaya, entón xa non entrabas.
Pois temos facendo ese mapa especial esta vez do Xosé Afonso, canción do Xosé Afonso, eran lugares en Portugal, saiu Porto 2 veces e as outras 3 foron no Algarve. Víchelo, moi ben. E agora que nos diga Puskis que quere. É un pouco difícil de ler así ao redor, non? Imagíname o Puskis agora xirando a cabeza para poderlo ler. O de bares ten ubicacións de abondo. Podémolo mirar. Non ten moitas, porque non hai, claro, xa sabes que hai moitas que non teñen foto dentro, pero podémolo mirar. A ver, busco aquí. Vamos a ver. Bares, cafeterías, máis así, bares, cafeterías. Parece que teño que miralo aquí, non sei, teña que miralo, abrilo noutra página, non sei cantas ten, a verdade. É por non repetir, xa. Podemos xogar igual, a mellor está en unha repetida, pero tamén como xogamos hai tempo, se che parece, se che mola, pois xogamos. Haberá que buscar algo máis. A verdade é que fixen un barrilo bastante grande por todas, pero tampouco hai moitas máis. Dámoslle, veña. Dámoslle a esa. Convidamos pois alguén máis que entrou agora tamén, igual que entrou Pablo, pois alguén entrou. E damos esa e queremos xogar a ver que bares aparecen. Solamente aparece algún repetido, é probable. E imos darlle. Te some que saiu, sí. Quizáis non na última. Debemos xogar como máximo 3 veces, a mellor, 2, 3 veces. Saiu, non me acordo cal é. Acórdame de que saíra esta polo teito. Quedoume grabado estas cousas da decoración do teito. Non sei se esta música é un poquinho alta, quizáis. Pensámoslo un pouco. Non estou compartindo isto. Realmente está desogando, pero non estou compartindo. Teño compartida a roda e non compartín isto. Aquí o temos. Para que a xente que o estea vendo, despois que o queira ver tamén pensaos que sitio é, que bar. Ahora sí que estamos en Galicia outra vez, así que son bares, cafeterías, restaurantes galegos. Nalgúns casos pódense un mover, con cal podes a veces incluso sair fora do establecemento. En outros casos son imaxes fixas que non permite tal cousa. Neste caso é imaxe fixa, non? Sí. Así que, non, podes mover, pensei que non. Podes mover, podes facer aquí, podes ir ao almacén, entrar, sair, volver a entrar. Non che soa, Pablo? A mí soame quedoume por eso que dicía antes, do tellado este. Estábamos en Lugo, así que estamos aí, ¿no? En Lugo, marcastes aí Lugo, poña fora Baco, non? Algo así, ou non sei se este sitio, o Bar 44, cervecería. Nin de pasar por aí todos os días, non? Pasaches por aí, pero nunca te paraches a observar o lugar. Pois era aí, estábamos en Lugo, neste sitio que xa saiu creo unha vez. Eu creo que sí. Puskis tamén acertou Lugo, un pouco máis ao norte, e Taco foi xa Carballo, parecía que foi Carballo. Así que Pablo fixo o 5K. Pasas todos os días por aí. Pasas por aí todos os días diante do sitio. E paras tamén, ou somente pasas? Vas parada, pasada e parada. Aquí a retranca a veces non a pillamos, Bueno, este sitio non me soa que saíra, non o sei. Pero, vaya... Para non dá tempo, máis quixera. Xa andamos aí co tempo xusto. Aloha, Waikiki. Que típico este tipo de lugar. Pensei que era aberto por arriba, Pensei que estábamos nun... Non? Parece aberto. Non é, non? Ostras, que cousa rara. Parece como se estivese a ceo aberto, pero claro, evidentemente, se ten aquí este ventilador con esa lámpada, non pode ser. Esta decoración é así moi, non sei, moi... Quizás moi de outra época, non? A pintura nas paredes, bueno.
Un pub, parece máis ben, non? Pode ser en calquera sitio este pub. A ver se adiviñades en que sitio estamos. En que, por menos, adiviñar a provincia, que se iba a decir, a provincia polo menos. A ver que sitio é. Que sitio é? Pois era na Coruña. Estábamos na Coruña, cerca da Rúa do Orzán, Cordonería, San Andrés. É un destes pubs. Por aquí hai moitísimos pubs, por esta zona toda. A Rúa do Orzán, é a estreita de San Andrés. Por aquí, travesía de San Andrés. Esta zona de, sí, zona de bares, de pubs, a zona do Orzán, non? Marcastes na Coruña os tres, fostes un poquinho máis ao centro, pero ben. Pablo continúa aí en cabeza, por diante de Puskis, un poquinho máis lonxe Taco pola anterior, realmente. Por esta non, pola anterior. Seguinte, bar, cafetería, restaurante, terceiro. Outra vez adivinando a Coruña, certo? Ten razón, Puskis. Outra vez, cando sai a Coruña, Puskis non falla. Mira, aquí temos aí mapa. Mércoles ás 22 horas, sobes. Chama a atención que estea en galego o cartel das... o cartel das actuacións. Eso xa indica bastante dun sitio. Hot dogs, batidos de xeado. Ostras, curioso isto, Triste, pero é triste que sexa raro que os letreros están en galego. Mais aínda cando na maior parte dos bares galegos de todos os sitios de Galiza, a lingua que moitas veces máis se fala é o galego. Pero canto máis galego se fala no bar, menos galego hai nos cartéis, nas cartas, nos letreiros. Isto probade a ver se así ou non. Canto máis galego fala a clientela, menos galego aparece no que é a papelería. E ao revés, canto máis aparece aí, máis castelán fala a xente que está sentada aquí tomando algo. É a curiosidade do noso país. Eu estou orgulloso de que os bares que vou por Vigo a cotío escoitase galego. Pois eso é para sentir ese orgullo tamén, non? Esa alegría tamén. E este sitio onde está? Eu non o coñezo, pero seguramente vos coñecedelo. Vamos en Santiago. En Santiago... ostras, pois, mira, non o coñezo, sí que o coñezo. Sí que o coñezo porque, mira, non me di conta. O último, cando fixemos a asamblea foi aí cando fomos tomar algo. Así que, Pablo, non sei se estabas tamén por aí, se quedaches a tomar algo. Fomos tomar algo a este bar. Creo que estabas tamén, sí. Quedamos despois a tomar algo o remate da asamblea xeral, a última. E foi por aquí. Vos do povo galego, baixamos por aquí, era neste sitio. Así que sí que coñecía o sitio, non me daba conta. Sí, daste conta, non? Pablo en cabeza, Puskis, Taco. Pablo vai de líder. E imos coa cuarta. Como vivo cadro co macaco de Ferrol, mola. Marcaches ali. E agora temos aquí a barra do bar, podemos mover, pero a típica barra de bar random galego, de madeira. Sorteo. Esa ten pinta de que vos van a estar en castelán. Eu apostaría algo. A mellor equivócome, pero ten salón comedor, así que bar con comedor. Podemos mover por aquí dentro. Bueno, viñas del Vero, temos aí os viños que hai. Está o comedor preparado para que a xente entre. Tamén cantos haberá en Galiza que son así, a típica esas cadeiras de madeira, típica taberna, realmente, non? Taberna e restaurante. Casi podemos cheirar, non? Casi podemos sentir por olfato como pode cheirar aquí dentro. Ben, ainda están saindo sitios que, por lo menos eu non recordo que saíran antes. Así que ainda tivemos sorte. E estábamos en Vigo esta vez, non? Vigo non, pensei que era en Vigo, era en Cangas. Pois de Cangas saiu unha vez, non sei se sería repetido. Mesón Sol Poniente. Saiu aquí. Si, non? Ah, si, onde marcastes? Fostes, mira, Puskis, marcanches en Coruña, xa quedaches atrapado na Coruña. E o Taco foches a Viveiro, foches aí. E o único que marcou por aquí foi o Pablo.
Saiu unha vez, sí. Ahora que vendo de Cangas, eh, non recordaba polo sitio, pero polo de Cangas sí. Son de Castelán, e a voz de Galicia, claro, evidente, exactamente. Entón, ergo, ten que ser Coruña. E queda unha. Pablo vai agora moi en cabeza, prácticamente, non, sí, sin prácticamente. Pablo, partida gañada para Pablo, imos ver o último sitio e haberá que pois buscarlle máis ubicacións, a ver se é posible. Se non hai que subirlle máis. Haberá que facer un plan de ir polos bares, facer as fotos e subilas. Teño que descubrir como se fai. Evidentemente fai falta unha cámara de 360, non? E facer un plan é un plan un pouco, non sei como chamar un plan de ir polos bares de Galicia, tomar algo, facer foto e subila ao Google para que apareza no mapa, non sei se estará contemplado como actividade divulgativa. Pero, bueno, non é un mal plan tampouco. Se pode facer unha lista de sitios. A mí hai que pedir permiso aos propietarios dos locais. Este parece ser un local bastante novo, non? Por lo que ten pinta así como moi moderno. Tamén saiu este, sí, tamén saiu. Bueno, pois sí, entón estamos vendo que ou ampliamos ou senón repítense moitas, pero ampliar non se pode ampliar moito. Ou se meten fotos, tes ido a comer algunha vez? Pois eu non, eu este sitio sí que non. Ahora sí que podo decir que neste creo que non estive. Bueno, era Lugo, así que a pista que soltou aí Pablo na última era Lugo, pero Pusques tamén adiviñou o sitio, cervexería, Gran Vía, será esta a cervexería, non? Gran Vía aquí. Na Ronda das Fontiñas, na cidade de Lugo, fora do que é o centro histórico, está aí esa cervexería. Pablo en cabeza é o Cancún, chámase Cancún. E aquí cando amplías, ou xa tens que ampliar máis, non aparece o nome, pero tamén non era ese. Pizzería. Si non aparece aí, eu aparte sí que non coñezo, pero bueno, sei que hai, pola zona hai máis, non? Hai a pizzería, hai unha pizzería Piccolo aquí, en esta ronda, pois hai máis establecementos semellantes. Moi ben. Pablo gañou a partida, 20 puntos máis para él, así que Pablo 776, 10 puntos para Pusquis, 95, 5 puntos para Taco, 319. Fixen ben, 20, 10, 5. Vale, pois imos agora sí a roda, agora o que toque. Hai tropecentos aí nesa zona. Si, vense que aí, por lo menos ao ampliar, van aparecendo moitos. Así que é un sitio para, se vas a Lugo, aí sabes que se non hai sitio nun lugar, tes un sitio ao lado, eso está ben. Porque a veces cando vas a un sitio apartado, despois se non hai mesa, quedas aí un poquinho illado. Imos darlle a roda, a ver cal é a seguinte partida. A roda das Fontías ten moito movimento. Vale, cines e teatros de Galiza, non sei se os xogamos unha vez, non recordo. Se os xogamos unha vez, debeu ser únicamente unha vez. Como moito. Así que cines e teatros de Galiza. Non che soa. A mí tampouco me soa de xogalo. Quizáis a primeira vez, Quizáis a primeira vez que se xoga na Liga. Por buscar, mentras está aí. Vamos a ver. Tan novo é, que a mellor non teño nin preparado a busca. Cines e teatros galegos. Cines e teatros, teatros, que cando son xa repetidos se me falta porque xa aparecen. Cinemas e teatros de Galiza. Vale, imos compartir esta pestana. Non vos soa, pois entón é novo, mira, combinamos ao final un mapa que xa estaba un pouquiño máis trillado, como foi o dos bares, con outro que é completamente diferente, que é a primeira vez que aparece. Creo, se non me equivoco, que son cinemas e teatros actuais, lugares onde había antes un cine e un teatro, porque, como sabedes, moitos cines, moitas salas de cine e de teatros foron reconvertidas en outras, en tendas, e algunhas delas destruídas. O tema tamén de historia dos cines e dos teatros en Galiza tamén para facer outro libro. Hai libros, de feito, de como se foron destruindo ese patrimonio histórico interesantísimo. Así que, a ver que aparece por aquí. Cinemas e teatros de Galiza.
Pois eso, unha ubicación que a veces que non sei se é cine hoxe en día, pero foi cine seguro, ou teatro. Será Aberto de Caldas. Caldas de Reis sí que sigue aberto, sigue habendo cine. Non sei se era o que había antes, pero sí. De feito, nos estivemos na escola, como estamos moi cerca de Caldas, fixemos a probamos, preguntamos para ir a Caldas. E o problema non foi o cine, senón foi o transporte. O que sai caro é o transporte. O que é un impedimento para as escolas, ti ben o sabes. Así que o cine de Caldas sí que sigue funcionando. Tiñamos previsto facer unha sesión ali, porque desde Vilanova a Caldas, sobre todo desde Baión a Caldas, son 5 minutos ou incluso menos de 5 minutos. Pero o transporte íbasenos de prezo moitísimo. Quésemos facelo en Vilagarcía, máis aínda, en fin. Historias de claustro. Pero si tes curiosidade, sí que sigue existindo ese cine en Caldas. E pois, non sei se foi cine teatro, bueno, o edificio ten ese aspecto, e eses símbolos por aí seguramente teñen que ver con esa historia, non? Así que aquí temos un antigo cine teatro. Estábamos en Muros, así que aquí hubo cine con Muros. Estoy buscando información nun libro que teño por aquí de historia dos cines galegos, un libro así de grosso que teño por aquí, entre outros moitos. Había nos anos 50, 60, había prácticamente cine en calquera vila pequena galega, en Muros e en sitios máis pequenos que Muros. Todos teñen o seu cine, porque era tamén o ocio que había. Así que atopastes aí o sitio. Dicía por aquí Pablo, a mí encantará, era como ver a tele na casa nun pantalla grande, exactamente, porque son tamén cines pequeninos, non? Moi familiar todo, efectivamente. Así, cines pequenos que había, pois xa digo, moitísimos. A lista de lugares con cine, hoxe en día parece increíble que houvese cine neses sitios. Puskis 5K, Pablo, poquinho menos, Taco, un poquinho menos, así que agora aproveitou aí ese mínimo para poñerse en cabeza Puskis na primeira. Seguinte, teatro cine. Mira, temos unha moi bonita interior. Así que estamos dentro do propio teatro ou cine, teatro e cine, seguramente, hoxe en día as dúas cousas. Como sabedes, ao principio os teatros ao principio eran reticentes á entrada ao cine, porque o cine era un espectáculo considerado como moi vulgar e o teatro tiña un prestixio que non podía abrir as portas ao cine tan facilmente. Para que entre o cine nos teatros aínda tarda. Ao principio os cines nos primeiros anos eran pabillóns ambulantes nas festas, era como hoxe en día unha atracción, como unha barraca dunha tómbola. Para poder entrar nun teatro, pois evidentemente ese proceso foi longo. E este teatro creo que sei cal é, pero tampouco estou moi seguro. Chama atención o que aparece aí porque parece como que é algo físico, non? Parece unha cousa, fai un efecto aquí raro. A ver que teatro é este. Por aspecto, teatro antigo, probablemente do finais do século XIX, incluso, máis que do XX, diría eu. E vemos a xente que se marcha, porque están índose despois dunha sesión. Ben, estábamos na Coruña. Eu estaba pensando se podía ser en Ferrol, pero é o Teatro Colón, que é o teatro histórico tamén da Coruña. Teatro Colón, da Coruña, na Mariña, a Avenida da Mariña, en Coruña. Puskis, Coruña, teno controladísimo. A pista salida. Nada, Puskis, vamos a dar o carné de coruñés do ano, porque as de Coruña non falla ninguna. Pablo pensou que me ven que sea de Santiago, quizás fuches o teatro principal, non? De Santiago. Bueno, un deses teatros galegos que ainda se conservan, afortunadamente. Puskis leva 2 5K, o cal, pois imposible de superar. Taco segundo, Pablo terceiro. Imos co terceiro, precisamente, teatro galego. Outro edificio que aínda se conserva que se conserva como teatro principal. Un de tantos que pode haber en Galiza. Aquí sabedes, mira, por o sitio te despistas de que lugar pode ser. O teatro principal. Aquí neste teatro tamén fan a entrega dun premio literario bastante coñecido dentro do que é o panorama galego de premios.
un premio literario anual que tamén entregan neste sitio. Así que o teatro tamén funciona como lugar de actos, de encontros, non únicamente como algo dramático. A ver que sitio é a buscar. Sí, creo que realmente, como dicíades antes, é a primeira vez que os xogamos porque ninguna destas nos soa. Non sei cantas ubicacións hai, pero aínda ten as suficientes como para xogar algunha vez máis. Últimos segundos para descubrir que teatro principal é este. Como vedes, teatros principais en Galiza hai varios. Uns máis coñecidos que outros, pero este tamén existe. Era o teatro principal da Estrada. E aí Puskis marcou o seu estudiante. Teatro principal da Estrada. E o premio que se dá aquí é o premio Manuel García Barros, que é un premio de novela. Justo aquí diante. O que se vía, ese edificio, por eso dicíamos o do edificio, se coñeces a Estrada, o concello é bastante chamativo, porque é un edificio moi grande, con esa case como unha especie de torreón, Concello da Estrada. O alcalde da Estrada, o exalcalde, o actual conselleiro de Cultura. Isto que se fala moito. Non estive na Estrada na vida. Pois mira, eu paso por aí moitas veces, e a veces de estar aquí na Estrada, porque entre Vilagarcía e Ourense, pois por aí pasamos. E aínda sin estar, Puskis marcou o sitio exacto. Puskis está co Pablo. Imos coa cuarta. Cuarta ubicación. Isto é... bueno, cine pequeno, parece un multicine destes multisala que tiveron un boom moi grande nos anos 80. Nos anos 80 en case todas as cidades galegas e vilas, incluído aquí Vilagarcía. Foi ese boom dos minicines, non? Dos minicines supoño que como unha especie de medio para rentabilizar a inversión, o investimento no edificio. Ter varias películas ao mesmo tempo. Bueno. Así que aquí estamos, pero o lugar por sí non é fácil de identificar. Se o coñecedes, sí, buscamos por aquí, pero podría ser calquera lugar. Por as casas non. Habrá que moverse por aí para ver que sitio é este, que cidade é, que cines son estes, aínda que vemos aí o nome do cine, a mellor polo nome tamén o coñecedes. E hoxe en día, pois tamén volve a haber multisalas, non? Pero máis ben nos centros comerciais, non? É doados, é doado movéndose por aí ou coñecendo. Eu así de entrada non coñezo. Bueno, aparece aí algo aí. É doado, dicía, claro. Cando di doado é Lugo. Estábamos en Lugo, atopamos aquí Codes Cinema. Mira, aí está, o Pablo coñecía o sitio. Praza Viana do Castelo. Multicine, pero de películas culturetas. Mira. Entón, especializado, é dicir, multicine, pero ten con un público moi especializado. Como eran os cinemas de antes de artes de ensayo que había na ditadura, que era o sitio onde se podían ver un pouquiño algunhas películas prohibidas. Puskis tamén foi a Lugo, Taco, e marchou cara a Berín, Ourense, foise máis lonxe. Vale, Puskis en cabeza, xa destacado, vai gañar Puskis, así que esta partida está resolta. Pedimos ver cal é a última. Diredes vos, fallo, non? Isto, que pasa aquí? Pois cine. Ollo a este cine. Exactamente. Pois, sí. Isto non é fallo, non é fail. É cine. Parece increíble. Espero que apareza no Google. É dicir, que aparece despois cando se resolva, se non teño que buscalo, pero sí que é cine. Ainda que non apareza, non? Quen iba a dicir que había un cine aí no medio entre esas árbores, que hai un cine aquí. Cine é, evidentemente, non é o Teatro Colón da Coruña, nin o Fraga de Vigo, nin o Tamberlik, nin o Principal de Ourense, pero é cine. Agora, buscar aquí o sitio, pois isto é como xogar o Toda Galiza, pero coa excusa do cine. Cinema Palleiriso, aí está.
En Lugo, ni tiña eu visto. Aí estamos. Cinema Palleiriso. Aí o temos. Cinema Palleiriso. Estábamos cerca de... Mira, estabas marcaste en Chantada. Pois bastante cerca de Chantada. Aquí Carabelos, Alemparte. Hai un cinema aí. Cinema Palleiriso, neste sitio. Con máis tempo tiña feito 25, claro. Pero bueno, claro, entre o shock de ver o sitio que dis que cine este, pois andar buscando. Pois hai un cine aí. Ten mérito ese cine, non? Non sei ben como é, nunca... Non tampouco tiven imaxe de nada de como é. Pero bueno, aí foi. Pois que xa tiña gañado a partida, así que xa, independentemente desta ubicación, pois xa tiña gañado. Así que Puskis sumamos eses 20 puntos. Así que aí temos a Puskis con 115 puntos, Pablo 10 puntos, 786, Taco 5, 324. Non me quites mérito, no, para nada. No, quero decir que xa nesta última tiñas aí gañada a partida, pero non hai quitarlle mérito. Ten mérito atopar este sitio aí afastado, sin moita pista tampouco, non sei se había moita. Terminamos xogo. E imos dar a volta a rodiña, compartir pestana, imos coa seguinte, 9 menos 10, imos ver cal toca agora, a ver se é repetido ou novo ou pouco repetido, a ver que toca. Farmacias galegas, creo que tampouco xogamos, así que estamos en de estreas. Ahora non me acordo moi ben cales xogamos ou cales non, pero se os xogamos foi moi pouco. Farmacias galegas, poden ser farmacias históricas ou non históricas, tampouco vos soa. A da familia Vescansa, pois non sei se está esa, non sei. Imos buscar o mapa. Farmacias galegas. Que importantes son as farmacias e que importancia que haxa farmacias en lugares un pouco afastados, nun país como o noso tamén. Por farmacias non me aparece, a ver se me aparece de outra maneira. Farmacias. Como que non aparece por farmacias? Buscando a farmacia. Buscamos farmacia de guardia. Farmacias. En fin. Pásame moitas veces isto, que busco pola palabra, e pois a palabra é esa. Está de moda poñernos onde non vive ni Dios, sí, a veces eso. E a veces onde vive a xente non hai, non? A ver, estou buscando. Un segundiño, paciencia. Un segundo, estame aquí liando, un momento. Como é un mapa novo, os mapas novos están ben, pero temos este problema de que aquí está, vamos a ver, farmacias galegas, tiña que aparecer. Vamos a buscar outra vez. Vai ser por ese nome, así que se aparece ten que ser por ese nome. Vamos a poner outra vez, farmacias galegas, aquí está, sí, ahora temos, vale. Compartir esta pestana, damos aí. Farmacias galegas. Terás por botica. Podía ser que tuvese o nome por botica. Farmacias galegas. O que pasa é que tiñamos que facer a partida, que nos estamos olvidando da partida de no moving. Así que hai que poner aquí, que se me estaba pasando a min isto, é a partida de foto. Por unha foto dunha farmacia sodes capaces de saber que farmacia é. A ver si sí, no panning, zooming e o que sexa, todo iso que se di sempre. A de 40 puntos para recortar de distancia a Ampefi tamén. Imos a ver que sai. Pode ser aquí unha catástrofe. Iniciamos xogo. Bueno, mira, sai unha foto identificable. Non dicíades nada, claro, vos sodes aí como os alumnos que din, non hai examen hoxe, o profe olvidas, ninguén di nada. E se alguén di algo, imagínate, vamos, se acaba ali no fondo do pozo. Nos estábamos olvidando de aí arriba. Vale. Pero pensade que tamén son 40 puntos, así que o premio, o estímulo tamén é importante. Hai un incentivo maior. Farmacia. Foto fixa dunha farmacia
xa digo, hai farmacias que teñen unha certa historia, farmacias en centros urbanos, farmacias un pouco afastadas, hai un pouco de todo. Un pouco de todo neste mapa de farmacias, que evidentemente podese ampliar máis, porque afortunadamente farmacias tamén hai unha cantidad de grandes delas. E como decía por aí antes Pusquis, ¿no? Que a veces hai farmacias onde menos necesitas a farmacia, hai na. E cando che fai falta unha, pois nunca atopas, ou sempre está de garda a que está máis lonxe, non? A lei de Murphy das farmacias. Como vistes, Pablo marcou rápido, eso é indicativo de algo, non? Viva Lugo, eso tamén está sendo moito Lugo. Mira, está sendo Lugo xusto, creo que máis ou menos no sitio de antes. Tes aquí a farmacia e tiñas ali a cervecería, así que xa tiñas, bueno, hai distancia, pensei que era máis cerca, aínda queda lonxe. Farmacia, viña aquí o farmacia, que farmacia era? Farmacia González Castelo. Estamos aquí na rúa San Pedro de Lugo. Así que aí, Pablo 5K, Pusquis, Taco, Lonse. Estades aliados, estamos aliados os de Lugo e Ourense, temos que aliarnos porque, ostras, a Galicia interior ou se alía, ou senón a P9 acaba con nós. Así que alianza sempre Ourense-Lugo. Importantísimo iso, aliarse en todo. Nada, 5K. E imos aquí a outra farmacia. Esta sí que tamén é unha farmacia histórica, xa sei por o edificio. Así que temos foto fixa, pero foto fixa identificable. Hai moito que mirar. Temos aí a farmacia neste sitio. E o letreiro coa farmacia, o letreiro este de Forxa, co símbolo de farmacia. Cantos anos terá este letreiro? Seguro que ten moitísimos anos ao letreiro. Non sei se tantos como a farmacia, pero quizáis sí. Aquí fai falta 5K, Todo que non sexa 5K, aquí nesta pregunta, esta é unha pregunta de 5K. Non creo que haxa un galego que non pasarse unha vez por esta esquina. Non digo pola farmacia, pero sí por este cruce de rúas. Ademais, a foto coincide ben porque vese o ángulo, vese bastante. Aparte do letreiro, está situada así que vese moito para os dous lados, tanto para a esquerda como para a dereita. Últimos segundos, a ver eses 5K. A ver eses 5K, quero ver eses 5K aí. Estábamos aí no Toural. Taco foi máis ben para a Praza do Toural. Sí, estábamos aí no Toural, pero na esquina que é a rúa esta? A das Orfes, pois na Rúa Vilar, na Rúa Nova, non? Aquí temos a Praza de Galicia en Santiago. Aquí está o derbi, famoso, histórico tamén, e era nesa esquina. Aquí temos a Farmacia Valdés. Farmacia Valdés en Santiago de Compostela, na zona bella de Santiago de Compostela. Pablo Pusquis, aí están en cabeza. Pablo con outro 5K, así que xa son dous 5Ks. Dáselle ben as farmacias a Pablo, Alguén dixo algo antes? Quen falou antes? Está claro que aquí, bueno, o que pasa é que ainda hai algunhas farmacias máis. Eu creo que últimamente a min tamén un pouco de medo. Non sei se é Twitch, non sei se é Google ou quen é, que parece que dis algo, aparece. Se dis ahora tal, aparece ese sitio. Hai unha inteligencia artificial que goberna o mundo. Algún día descubriremos isto. Vamos facer así unha canle destes de conspiracións, non? Hai voces, hai xente que escoita o que dicimos, estánnos vixiando hasta no Twitch, hasta as farmacias da Liga Lloguesa Medialevo están baixo observación por parte da CIA e da UEFA e da FIFA, dos tres. O de Cantón do Toural soame bastante de velo recentemente, creo que apareceu hai pouco. Estou vendo que o cartel parece tamén semellante, non? Debe haber como unha especie de un estilo de cartéis da mesma época. Incluso as letras son das mesmas cores, curioso, non? Non nos volvemos moito, estivemos aí no sitio de antes. Agora Taco foi a outro sitio. Taco vai coa
vai buscando farmacias e agora marcou en esta. E esta estaba entre medias. Aquí neste cruce, aí o Pusquis atopou o sitio. Farmacia Vescansa Santiago. Non moi lonxe da de antes, verdade? Estábamos aquí Valdés, pois coincidencia que foi próxima, moi próxima a outra. Praza do Toural, bueno, centro de Santiago. Pablo, primeiro, Pusquis, Taco, nesa orden, pois imos ver a seguinte. A seguinte farmacia onde está. A ver esta, ollo en esta. Tamén outra farmacia bastante antiga, nun edificio que non podemos ver, non podemos movernos, pero creo que xa vos dades conta pola galería que se ve aí na esquina, e polo propio edificio, que é un edificio tamén que ten os seus anos, non é evidentemente non é un edificio moderno, só ben se ve. A ver onde é. Hai unhas pistas máis. Ves edificios aí polo lateral. A ver esta, Esta farmacia. A ver eses 40 puntos que están moi disputados. Ampéfile vai 892, vai chegar a 900 puntos. Pablo, se gaña esta, pasaría dos 800 puntos. A ver. A ver quen se aproxima aquí, ollo. Aquí un cambio, un fallo na cidade, pois pon perder o sitio. Aquí era Ourense, pois precisamente Ourense, estábamos en Ourense, isto é Alameda. Moi ben, aquí marcaste, aí Taco marcou aí. Era na Alameda, é a farmacia Román, aquí o que se vía ao outro lado é a Praza de Abastos, víase aquí. E esta farmacia tamén ten a súa historia, porque a familia de Román foi o director de cine Antonio Román, que foi un director de cine galego pois, importante nos anos 40, o autor aquel do Carro de Home. Así que esta foi en Ourense. Pablo, mirade como esta clasificación, agora mesmo. Estamos na cuarta, queda unha. Pablo encabeza, 14.986 puntos. Segundo, Taco, 14.985 puntos. Isto é como nas oposicións, igual, que por un punto, por unha décima de punto queda fora. Pusquis tamén está aí con 14.855, así que na última vai ser a decisión final. Apretadísimo, máis imposibles. 40 puntos máis disputados da historia da Liga. Última farmacia galega. Tamén co seu letreiro están tocando farmacias clásicas. Exactamente, apretadísima. Non sei se a comparación é a máis ilustrativa, a máis edificante da historia, pero válenos. Presento o recurso de reposición que ten a frase. Aviso. Recurso de reposición ante instancia superior. Exactamente do Pusquis presión, Pusquis presiona psicolóxicamente. Como cando van tirar os penaltis, vai dicir, sí, pola esquerda, pola dereita, non? Xogas con esa presión. Coas que saíron parecería que o mapa é únicamente de farmacias históricas, non? Pero aseguro vos que aparecen máis. Ou polo menos é o que a miña idea de que aparecían farmacias non únicamente así históricas. Que tamén é interesante, porque poder facer un mapa de algo así. Non sei como se me ocorreu facer isto. Hai que pensar en máis ideas de outras cousas, aparte de farmacias. Estou facendo un de Pazos, pero ese leva un pouco máis de tempo. Quero facelo con moitos pazos, moitas ubicacións. A ver se consigo facer un conceito. Vale, pois aí estades os tres, así que pois, sabedes, no mesmo sitio, non? Realmente non houve cambio. Marcaste susto o sitio que había. Fostes todos e fixetes o 5K, co cal de 14.000 que tienes agora, antes, pois 12.000. Queda a cousa como estaba, porque nesta última fostes todos aí precisísimos. Por un punto, sí, por un punto. Sudaches, por un punto, Taco, quedaches aos 40 puntos
da victoria quedaches por un punto. Creo que é a primeira vez de que empezamos a liga, creo que case estou seguro que é a primeira vez que se decide unha partida por un único punto, eh. Así que Taco, nada, a mellor na suma foi eso, por uns metros, por uns metros en total. Pablo suma entón os 40 puntos desta, ademais era a dos 40 puntos, ademais, o sea que 826 para Pablo. Taco segundo, levas 20 puntos, 344, e Puskis leva 10 puntos, 125. 40, 20, 10, é o dobre. Moi ben, foi así. Pablo, por un puntiño, levouse a victoria nesta partida que chamamos a partida difícil, a partida de non moverse. Imos coa roda outra vez, imos xogar unha partida das normais. A ver que toca esta vez. A ver se toca... Por probabilidade tiña que tocar un mapa repetido, porque xa novos están tocando moitos. Quizás tamén, escolas sí, claro, o de escolas. Se sabe de escolas, vamos ter o Puski dicindo isto está amañadísimo. Campings de Galiza. Un mapa tamén un pouco raro, non? Campings, que tamén hai un montón deles. Camping, non sei se vos gusta moito camping, seguides de camping, se coñecedes campings, pero imos xogar a ese. Guste vos ou non vos guste, o que nos toca, porque a roda é así de caprichosa. Vou buscar o mapa, outra vez vou ter aquí... Nunca será a provincia de Pontevedra. Pois non será porque non aparecen cosas de Pontevedra. Era a maneira de eso, de Campings de Galiza, Campings galego, Campings, a ver. Campings de Galicia. Aquí pusen este, vale. Bueno, compartir pestana, estamos aquí. Configuración, volvemos a configuración clásica. E tamén volvemos aos 20 puntos, por suposto, convidamos e arrancamos. Campings galegos en calquera das 4 provincias poden aparecer, así que vale, ben, vamos. Play. A ver, deixamos as farmacias, agora imos ao camping. Camping, primeira liña de playa. Primeira liña de playa, pero de que playa? Aí temos a playa. Así que este podría valernos como ubicación para o de campings e para o de playas. Aí poñemos a queixa de Puskis. Máis amañado que non salga nunca a provincia de Pontevedra, como dixo antes. E antes dixo por aí Pablo, teño ido de novo bastante. Era na ubicación de anterior, non? Na de Santiago, na farmacia anterior. Vale, moi ben, pois a ver que camping é este. En que sitio estamos? Bueno, a praia ten unha pinta de unha prayaza, a praia que hai aí, E aí vistas aí esa liña de horizonte. Mirando ao sur, bueno, a ver. Bueno, parece ademais un camping grande, non? É un nido domingueros, exactamente. Aquí é unha concentración de domingueros United. Non hai sitio máis, están aproveitado, ata aproveitan casi na varanda aquí onde estábamos, a ver. Bueno, sabes aí o Pontevedra, a provincia de Pontevedra. Aí estamos, Montalvo, a próxima praia. Estábamos na praia de Montalvo, aquí cerca de Porto Novo, concello de Sanxenxo. Exactamente, é a Fodechinchos, o país dos Fodechinchos. Pontevedra a mala, e bastante mala. Eu no verán non se me ocorre ir por aquí. No inverno, mellor, ou no outono, así, quizás sí, pero pois cando chega o verán, pois é unha locura meterse por aquí. Así que, zona bonita, non todo, pero hai zonas bonitas. Esta parte bonita, aquí entre a lanzada de Porto Novo. Pablo primeiro, Puskis segundo, Taco terceiro. Vale. Imos nesa hora. Camping número 2. E aquí este camping parece máis pequeno. E onde está o camping? Debe estar allá abaixo. Debe ser a entrada do camping, debe ser esta.
Bueno, ten camping por aquí arriba, non? Esa debe ser a recepción do camping. Depois están as tendas por aquí arriba, caravanas e de todo. E está en galego, prohibido pasos non aloxados. Como farán os fodechinchos para entender un letreiro tan complicado como prohibido o paso aos non aloxados? Isto de non aloxados, estou seguro que este letreiro seguro que dá que falar. Que van chegar ali a protestar porque non entienden el gallego. Vamos, aposto isto e máis. Aposto os puntos todos, aquí sucede iso seguro. Non poño máis pistas, porque as pistas buscadelas vos, que para eso sodes os participantes na liga. O ano que ven tocalle Pusquis facer organizar a liga e xogamos os demais, Debería ser así, que engañe organiza a próxima. É broma, Pero isto estaría ben, que fose rotatorio. Cada ano un. Carballiño, está, bueno, Carballiño, anda, pois non sabía, bueno, Carballiño sí, nesa fora de Carballiño. Camping Arenteiro, bueno, se este son de Camping Arenteiro, pois xa está. Hoxe en día todo o mundo coñece o Arenteiro, non? Que paga o CDI a suscripción, vale, perfecto. Proposta para a próxima asamblea. O Arenteiro se saiu tamén, sí. Saiu o Arenteiro, o camping ou o equipo de fútbol, o campo de fútbol, o río. Poden ser estas cousas, camping, río ou equipo de fútbol. O campo de Espiñedo. Pois era un camping aquí en Carballiño, ao lado do río, pois por eso se chama así, lógicamente. Moi ben. Pablo I, aí a diferenza pequena, Pusquis e Taco, nesa orde. Terceiro camping. A ver este. Camping, aí temos Camping San Rafael. A ver. Bueno, aí por aí hai unha estrada cerca. Aproveitando o tempo, quizás atopades a unha pista polas cercanías do sitio. Estou observando aquí como está aí a recepción. Temos aquí unha fonte que parece como unha serea ou algo así, unha ninfa destas das augas. Mamaíña, di aí Pablo, por qué? Por os sitios, Que posibles hai de que saia o camping da miña aldea? Que dis, home? Non digas eso que van nos acusar de... Vamos a ir na prensa como un amaño, como unha corrupción en la liga. Tebas vete ya, Madaleo vete ya, non? Ves a miña casa desde aí, que dis? Este Pablo está nos tomando pelo, non? Vais a ir a unha ubicación que se ve a túa casa desde aquí. Increíble. Bueno, pues sí, sí, ahora te créemolo. Non era troleo, Non era troleo. Estamos aquí en Foz. O Pablo Rodríguez de Vila é de Foz. E aquí está Fazouro, ese sitio, Fazouro, que se ve aquí ao fondo. Así que este é o camping San Rafael, que se veía o letreiro na porta. En 5K. Es de Fazouro, así que, pues mira, decir, susto ao lado. Castro de Fazouro. Susto, que coincidencia, eu non tiña nin idea desto. Que consta, non tiña idea. Sabía que eres de Foz, pero non sabía que eras de Fazouro concretamente. Pois aí, coincidencia total. Pablo aproveita a coincidencia tamén para manterse en cabeza con case 15.000 puntos. Pusquis segundo, Taco terceiro. Moi ben. Quedan dous campings máis. Agora toca o camping onde vive Pusquis e depois toca o camping onde vive Taco. O sea, sería o colmo dos colmos. Pois non digo nada e digo todo. Que camping é este? Hai un camping que hai empezas a buscar aí campings en Galiza, hai campings en cada finca hai un camping. Ti tes unha finca e montas un camping. Porque isto prácticamente é como unha finca. Un terreo, parece como se fose unha casa, non? O peche dunha casa. Metemos aí as caravanas e o tamaño non é máis. A ver este camping. Onde está?
Como vedes, a cousa está moi igualada, fai falta un 5k points para poñerse na cabeza. Como foi na de antes. Na de antes, se non é por son 5k nas farmacias, non hai maneira. Porque non hai camping no medio de Vigo, pero casi acerta que si. Sí, cando dise, pensei, no, mira, estou falando. A Taco non o teño tan ubicado. Non sei o Taco de que parte é. A vos, a Puskis e a Pablo sí que teño máis controlado. Taco non sei. O Taco sei menos. Estábamos aí, o que se vía ao fondo era a Ponte de Rande, non? Víase a Ponte de Rande, marcastes, era Cesantes, non? O Puskis marcaches un pouco máis ao norte, fuches a Arcade. Porque ves a Ponte, pero claro, a orientación aí foiseche. Bueno, foiseche porque pensaches, vistes a Ponte de Rande, e di, Ponte de Rande, onde se ve? Desde aquí, tamén se ve desde aí, non? Pero era máis o sur, era en Cesantes, onde está a estación de tren de Cesantes. Camping de Cesantes, de feito, chamase. Temporalmente fechado. De ti, Taco, que sabemos que Puskis Vigo, ubicámolo en Vigo, e Pablo Lugo, de Foz, pero, bueno, ubicámolo en Lugo. Iso máis que un campo é un aler de patacas. Xa está pechado temporalmente por algo. Así que é un camping, ex-camping, podemos decir. Podemos chamarlo como un mapa de ex-campings. Como foi a cousa aquí? Puskis en cabeza, segundo Pablo, terceiro Taco, na cuarta queda unha, pero como faga o Puskis outra destas de irse ao Concello do lado, en Senebra, pero o Coruñés tamén. Moi ben, Coruñés de Coruña, está en Senebra, mira, están aí na Suiza. Pois moi ben, xa temos ubicado o Taco, de Coruña, ainda que está en Senebra. E a ronda último sitio, camping, bueno, camping con letreiro e o letreiro xa nos di onde, non sei si. Pero naciches aí en Senebra. Entón, nacido aí en Senebra. Aí onde está o muro dos reformadores. Hai un muro aí inmenso que mete un pouco de medo. Teño estado en Senebra polo menos dúas veces seguro, 2 ou 3 veces. Ainda estaba pensando en ir agora no mes que ven, pero ao final non vou ir. Ir aí a Senebra, o chorro ese de auga xigante que hai aí, o muro dos reformadores, a historia da cidade tamén é interesante. Daí, se non me equivoco, era Rousseau, era de por aí. Calvino, que foi un pouco un tipo bastante perigoso, pero na cidade interesante, a verdade que sí. Camping da Fonsagrada, a ver onde está, porque a Fonsagrada creo que é un concello bastante grande, se non o máis grande, creo que incluso pode ser o máis grande de Galicia en territorio. Non sei se falo por falar, pero soame, quero me soar que é o máis extenso. Non o máis poboado, por suposto, pero sí o máis extenso. Así que atopar aquí o camping a Fonsagrada, bueno, estaba cerca do que a Fonsagrada, o núcleo urbano, tamén ten sentido, non? E o Pablo Rodríguez de Vila, pois atopou aí, Fonsagrada foi a Fonsagrada. Onde fostes? Arriscastes vos a poñer o... Como? Que é isto? Non sei se gañar, pero... Sí, podía ser. Estas cosas de Puskis. Marcou aquí en Níser. Podía ser, pero era Fonsagrada. Ao final era Fonsagrada. Pablo, Puskis, Taco. Vale. 20 puntos, como as partidas normais. 20 puntos para Pablo, 846. 10 puntos para Puskis, 135. 5 puntos para Taco, 349 puntos. Moi boas, Farón, que tal? Non contaba gañar esta, pois aquí gañaches a de campings. Imos facemos unha partida máis e o Battle Royale, se vos parece. O Battle Royale, como somos pouquiños, vai durar pouco, así que non imos tan apurados de tempo. Facemos unha partida máis Battle Royale e rematamos. Así que imos a roda por última vez, na xornada de hoxe. Roda, aí saíron os mapas de hoxe, foron farmacias, cines e teatros, campings de Galiza. E imos ver que sai agora. Vamos a roda. A roda da sorte.
Pasou rápido, que se pasa o tempo a min tamén pasa rapidísimo. Bueno, varias cafeterías e restaurantes. Que facemos? Votación. Deixámoslo aberto a votación. Que facemos? Sodes 3, así que votade. Repetímolo, vais a repetidas ou cambiamos. Imos facer unha excepción no xogo. Que rode, sí. Pablo vota que sí. Pusquis, Taco, que votades? O que seas a maioría eu fago. A que rode outra vez a roda, vale? Entón non, pensei que dicías que rode este, non? Que salen escolas. Pablo di non. Pusquis, Taco, que rode outra vez. Balón, así que nada, non queredes este. Sobre todo porque saiu antes, con cara. Así que imos facer esa excepción. Roda. Porque precisamente foi o elixido. Nunca saen 2 veces os da roda, pero como foi o que elixiu antes Pusquis, pois sí. Bueno, pois imos con este Prazas de Galiza, Prazas Galegas. Creo que hai uns días metín algúns máis, se non me confundo. Prazas Galegas, pois imos con este. Prazas Galegas, Prazas de Galegas. Grandes, pequenas, como sempre, de todo tipo. Imos buscar o mapa. Prazas de Galiza. Estaba poniendo Prazas de Galia, pero a Galia non. Prazas de Galiza. Enlace. Vai ser a última partida normal, despois, como digo, Battle Royale para arrebatar a xornada de hoxe. Aquí estamos. Prazas de Galiza. Configuración está ben posta. Iniciamos o xogo. Prazas galegas, aquí temos unha praza. Igrexa, praza. Coches por todas partes. Así que fácil moverse, como vedes, estes coches aquí ou outro. Podemos chamarlle prazas galegas ou prazas ateigadas de coches galegas. Valen os dous nomes. Podese buscar por un nome ou por outro. Eu non sei que sitio este. Non sei. Que raro que lle manteñan as árbores e non as quitaran para que entrara o panorama. É raro, non? Que non... Ostras, non o pensaron, Podían facer aí un sitio. Meten o trailer a panorama. Esa estación aí perfectamente. Facemos unha serie de barbaridades aquí, de verdade. E que ten que haber aparcados coches tamén. Eu comprendo un pouco das mercadorías dos negocios, evidentemente, pero coches... Ten que haber outros coches aquí dentro deste sitio, sí. É imprescindible deixar o coche aquí. Non hai outra opción. Non sei. Non sei. A min pareceme que debería haber. Aquí estamos, na Coruña. Eu non me daba conta que era Coruña. Como sempre, Pusquis na Coruña, non falla unha, Praza de Azcárraga. Pois é unha praza moi bonita. Non a interpretaba, non a identificaba por aquí. Praza de Azcárraga, aquí na zona bella da Coruña. E non sabía que tiña coches aquí, a verdade, Estaba pensando que era Caldas de Reis, mirate que cousa, porque Caldas de Reis é un sitio moi parecido. Praza da Constitución, Praza de Azcárraga, unha das zonas máis bonitas da Coruña, toda esta parte de aquí. E porque me dá vergonza facer en 5K. Fixeches un pouquiño menos, non? Xa, comprendo. En fin, moi ben. Segunda praza, aquí, ollo, non fagas 5K nin de broma, Un 5K, sabe iso, Pusquis? Un 5K aquí é apertura de expediente por Abel Caballero. A ver como faz para sacar un 5K menos 1. Hai que utilizar tamén a inteligencia artificial para conseguirlo. Ao final vai ser certo que saen sempre nos mesmos sitios e tira o GeoGuessr tira para uns sitios máis que para outros, ou se estamos vendo que hai zonas que a veces non aparecen, non? Medido. Aí, medido susto. Había un tipo aí no Twitch, allanos non, que xogaba ao GeoGuessr pero ao revés, o sea, xogaba con seguidores, con espectadores, non sei se hai máis que o fan, que gañaba era no ChatGuessr, gañaba quen conseguía menos puntos, ou quen conseguía unha cantidad de puntos concretas, ou pares e impares, tiñas que xogar a ir máis longe.
É unha cousa rara, non? Xogar a mínima puntuación. Quen conseguira menos puntos gañaba. E non era fácil, eh? A veces conseguían máis puntos sen querer. Vale, ben, estábamos na praza de María Pita. A ver se é certo aquí que o Puskis antípode Gesser, exactamente, antípode Gesser. Puskis, bueno, non foi tan preciso, pero que era complicado. Pablo, Taco, Puskis, está vendo se o Puskis fixera ese 4-9-9-9, pero non. Taco en cabeza, aí Taco tratando de levarse esta, marchouse aí o 7, foise por aí por pouco, por unha cifra de nada. Imos coa terceira, será na Coruña tamén, porque parece que é o mapa de Coruña. Todo tira para a Coruña, como tantas outras cousas, por certo. Sin que me escoite ninguén, pero moitas cousas tiran para a Coruña. Non digo nada máis. Esta praza. A ver que praza é esta. Que sitio este? Concello, vila, localidade, lugar, taxi. Sí. Eu xa sei onde. A ver que marcades. A ver que sitio é. Ollo que está a partida moi igualada tamén, esta, Na outra estivo igualadísima, na que gañou Pablo por un punto. A das farmacias foi. E esta ten pinta de ir, pois se non é por un punto, vai estar cerca de ser por un punto, por poucos puntos. Non sei este monumento a quen está dedicado. O monumento que se ve aquí. Parece que está sinalando algo aí, non sei. Taco xa marcou, quedan 10 segundos para marcar esta praza, que é unha praza que ten así unha forma, parece que a praza vai por aí, continúa por aquí. Vale, pois estábamos na praza, sí, no centro de Betanzos, praza de hermanos dos irmáns García Naveira. Taco marcou aí o sitio onde fostes, Pablo, Puskis un poquinho máis longe, así que Taco continúa aí en cabeza por 44 puntos por enriba de Pablo, e Puskis con 40 puntos menos, estás en 40 puntos, máis Coruña, que tira Coruña, se non é a capital, pois a provincia. Seguinte sitio, cuarta, penúltima praza galega. Penúltima praza galega, esta praza, típica praza maior ou dese estilo, non? Esta é fotosfera, así que pola foto tens que saber onde é. A ver. Que praza é esta? En que sitio está esta praza? Bueno, unha praza un pouco peculiar tamén, unha praza bonita. E aquí está o concello, como se ve, e aquí tamén hai uns bares, os soportais, que hai por esta parte, hai bastantes soportais. Tapería, que parece que pon por aí, tapería, vinoteca, terraza, cafetería. A ver se sabedes. Como é fotosfera non permite buscar pistas, así que aquí tampouco os letreiros indican moito, non sei que saibades así símbolos destes escudos, que tampouco se ve moi ben. A ver aquí estou intrigado, a ver que facedes nesta. A ver que marcades aquí, que vos parece que é. E a cuarta, así que é moi importante esta, xa, para a partida. Ribadavia, Pablo aceptou aí, Ribadavia, era a Praza Maior de Ribadavia, efectivamente. E por aquí abaixo está o barrio Sudeo, a sudería de Ribadavia, sudaría por aí de Ribadavia. E así que Pablo acertou o sitio e iso creo que vai no destacar na clasificación. Puskis e Taco foron máis ao norte. Olvidándose da provincia de Ourense. Falta un mapa de Leira Parks. Hai que facer máis mapas, de leiras, de que sexa, que faga falta, podense facer. Agora toca Ourense, sí, Ourense. Pablo en cabeza, Taco, Puskis. Vedes, a alianza Lugo-Ourense está dando puntos agora a Pablo. Acordouse Pablo de Ourense e por eso leva os puntos desta rolda e ten na man gañar a partida
das prazas galegas. A ver esta praza. É unha foto un pouco mala, de mala calidade, porque está feita a última hora, e hai pistas, que sitio é este? Aquí está a sede do goberno local. Que máis se ve por aquí? Prohibido fútbol, ollo, prohibido fútbol, está ben. Prohibido fútbol na Praza Maior. Poden aparcar os coches, se é posible, incluso dentro, pero prohibido fútbol. Bueno, a praza tampouco dá para moito partido, non é moi do reglamento. Vos esmorgas nesa praza, di Farún. Estáis recordando aí esmorgas de Farún nesta praza. A Bollos vale como pista esa, E aí está a sede do PP. A sede do PP non se prohíbe, é dicir, polo que sea, el fútbol se prohíbe, pero o PP non. É dicir, así este é o país que temos. Prohibido o fútbol. E o PP está aí. Ia marcar Viveiro, di Pablo. Pero non marcaches, quero dicir, ías marcar, menos mal que vin o de Ourense, sí, porque aparecía por aí Deputación de Ourense. Pablo foches a Ourense, estábamos no Carballiño, mira, curiosamente sai o Carballiño outra vez. Decía antes Pablo, non? Que saíras ao estadio, saiu o camping e agora parece que lle gustou, estábamos na Praza Maior do Carballiño. Praza Maior do Carballiño. Si sede do PP, como sabedes, o presidente do Arenteiro é o novo deputado do PP, o que entrou por a persoa esta que tamén que dixo de Ourense, dixo o posto. Así que presidente do equipo de fútbol de primeira ref e tamén deputado no Parlamento. É mellor non dicir nada. Ainda non se mirou Vigo neste stream, nin a Perro Sánchez só que está en sucio. Exactamente. Non salen nin Vigo nin Perro Sánchez. Ningún dos dous saiu. Bueno, imos a con tempo, xa son as 9:30, seguimos coa Battle Royale, sumamos os puntos primeiro. Puntos para Pablo, non olvidarse, Pablo 20 puntos, 866, Taco segundo, sumamos os 10 puntos, 359, e Puskis 5, 140. Moi ben. E imos rematar co Battle Royale, que vai ser de breve, porque realmente somos poucos, entón son poucas roldas. Cambiamos aquí Battle Royale distancia, aquí o mapa de sempre que xogamos nesto de toda Galiza, co cal isto organízase rápido. Aquí está, Battle Royale, convidamos. Farún xa sei que non quere entrar aí, que non lle mola tanto, el prefire estar aí comentando, co cal tamén agradecemos, porque tamén o fai entretido, o comentario da xornada. Farún é o director de En Xogo GeoGuessr, e o que fai os comentarios, despois fai os titulares a posteriori do que pasou. Dámoslle. Estás a ceas a limpeza, bueno, entón estás ocupado, xa te abonto. Dámoslle. Como sempre, na primeira, marcade calquera sitio que o eliminado vou ser eu. Así que aí podedes marcar onde querades. Sabes cantos anos estive traballando no Ensogo? Lembro que dixeches algunha vez, non canto tempo, dixeches que traballaras no Ensogo. 20 anos traballando no Ensogo. Entón sí que tes para facer un libro, non? 20 anos traballando no Ensogo, sabes, esos 20 anos valeron para saber moitas cousas tamén. De como funciona por dentro esa casa. Eu coñezo teño algún amigo que traballa na TVG, un compañero incluso de escola, de clase, de primaria. Dá para boas anécdotas. Si, él tamén me conta a veces boas anécdotas do que está pasando recentemente, non? Que cousas que dis, pero isto é certo que está pasando, o que me estás contando? Ainda falei hai pouco con el, contaba, pues eso, un pouco as falcatruadas que eles fan, o que eles tratan de facer, non? Hoxe en día, non sei se antes era así. Iso tamén, pero máis tristes. O sea, sí, a veces o que pasa dentro das redaccións, eu traballei na región un tempo, moi pouquinho tempo, e tamén podía escribir case un libro, cousas que vivín e pasei e observei. Pero bueno, mellor falar do boa. Vale, primeira, como decía, primeira rolda, eliminado eu e Ampefi, porque non está sonando, así que esta non ten importancia. Observamos, a ver. Agora sí, agora xa estamos nas finais. Como sabedes, 30 puntos para quen gañe, 15 para o segundo e
5 para o terceiro. Así que a ver como repartimos os puntos entre Puskis, Taco e Pablo. Mapa de toda Galiza, co cal aquí pode ser que queda sitio o territorio galego. Así que a buscar. Pablo se marcou, gastou aí unha guess, un intento. Pablo ten a técnica, que é a técnica de mirar para o ceo, por las nubes, el diche se é provincia de Lugo ou provincia de Ourense, Pontevedra. De momento, ese sistema vai no aplicando. Está a punto de facer un estudo estatístico, porque, olha, o mellor pode ser que haxa algo que ver. Bueno, aquí temos algunhas cousas por aí. Puskis, Taco, apurando aí para tratar de ser precisos, Puskis agasta a súa, ponse por cabeza, ponse por diante de Pablo. Faltan as de Taco. Senón, a final vai ser Pablo Puskis, e Taco non se apura. Pois si, apurouse, entrou, deixa o Puskis fora, Puskis trata de reenganchar, Puskis aí, Pablo, Taco, Puskis, pasan Pablo e Taco a final. Creo Puskis na vila do lado, era Cesuras, había algo que poña por aí Cesuras, estábamos nesta parte de Cesuras. Cesuras, que está caendo todo a provincia da Coruña, isto, en fin, e agora soleado, a ver se agora vai ser isto, vai ser a teoría Pablo. Bueno, 5 puntos para ser para Puskis, xa sumamos, 145. E volver agora aos 30 e aos 15. A quen lle tocan? Non teño nin idea onde estou. Eu esta diría que sí que sei onde é, porque realmente esta paisaxe creo que sí. Pero aí estamos, na final. Pablo se marcou. Taco utiliza máis a táctica de buscar pistas, de non lanzar a primeira tan facilmente. Taco espera que te confíes, e cando estás confiado pega aí o picotazo, a ver se o consigue. Por se acaso Pablo gasta a súa segunda, quedalle unha. Taco ainda non gastou ningunha. Lembrade que no Battle Royale as gueses para gastalas despois entre elas fai falta que pasen uns segundos. Taco resérvase, Taco vai facer a de antes. Gastou unha, pero non entra. Non sei se dá tempo a meter a seguinte. Aí no límite. En fin. Ose o duelo Pablo Rodríguez Villa. Taco, tremendo. Mirade que diferenza. Por nada. Estaba Viña Taco a toda velocidade por autoestrada e Pablo por un camiño por aquí. Supoño que isto estamos en Sinzo, non é Sinzo de Lima, sí, por esa antiga lagoa da Antela que había aí. Isto é unha extensión moi grande. E nada, foi por nadiña. De feito, podemos mirar aquí resumo do xogo, podemos mirar aquí a diferenza, pasa que vemos 506 metros, Taco, pois sería pouco máis. Moi ben, pois Pablo foi boa, foi moi igualada, igual que foi na partida anterior. Pablo suma os 30 puntos, 896, casi 900. E Taco suma 15, 374 puntos para Taco. E así rematamos a partida de hoxe. Vemos un poquinho máis de tempo, pero bueno, mereceu a pena, porque foi entretido, foi emocionante, houve igualdade ata o final. Así que moi boa xornada, foi un placer, como sempre, un placer estar por aquí, un placer acompañarnos uns aos outros nesta nova xornada, 14. Volvemos os xoves que ven coas xornadas a 15. Así que moi boa noite, coidarse moito e a próxima estamos aquí esperando por vos. De acordo? Deica outra. Chao.
Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan pra o carallo os ladróns da nosa terra. E que vayan pra o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que rache, que de coiro de cacique. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela.